Boas tardes, señoras e señores. Moitas grazas por acompañarnos. Biblos ven de publicar na súa colección Mandallo este libro que presentamos hoxe aquí, Galego de Lei, don Diego Sarmiento de Acuña, primeiro conde de Gondomar, unha obra de Francisco Maseda, que nos acompaña na mesa, outro lado, a súa dereita, o alcalde Fernando Guitián, que coñecen vostedes moito mellor que a min, don Gonzalo Fernández de Córdoba e Narváez, que é realmente un auténtico placer poder presentar este libro coa súa compañía, toda vez que se trata dun ilustre antepasado do conde, Carlos Meixumen, a miña esquerda, que fará a presentación do libro, e un son Tucho Calvo, editor do libro, un dos responsables con Carmela González Boó do proxecto Biblos Pazos de Galicia, perdón, do proxecto Biblos, que foi chamado de Pazos de Galicia porque temos un premio de novela que presentaremos un día destos para rapaces menores de 25 anos, que é o premio Biblos Pazos de Galicia, era aí que se me fose o santo ceo. Bueno, Biblos é un clube de lectores que publica bimestralmente esta revista para os seus socios e, curiosamente, no número de setembro-outubro coincidiron pois, dous ilustres da zona, Valentín Paz Andrade, que, bueno, ainda que sexa de ler, tamén exercía de veciño desta zona, e o conde de Gondomar, que, como dixen antes, protagonizaba este bimestre o libro da colección Mandallo, que cada bimestre reciben os nosos socios ao facer o seu pedido. Bueno, e nada máis, porque tócame ser moi breve e dar a palabra a quen realmente teñen algo que dicir neste acto. O señor alcalde, Fernando Guitián, que ten despois compromisos, outros compromisos, pois vainos dirixir as primeiras palabras e a continuación pois, iremos dando a palabra aos demais membros da mesa. Moitas grazas. Moitas gracias. Bueno, realmente a quen importa que fala aquí hoxe o libro, por suposto, o conde. Moitas gracias ao editor Tucho, ao autor Francisco Maseda e, por suposto, ao IEM por este acto, por a realización deste acto. Por suposto, moitísimas gracias a Gonzalo Fernández de Córdoba por estaros aquí en Gondomar para asistir a esta presentación deste libro. Moitísimas gracias. Creo que realmente un acto estupendo. Bueno, eu tamén quero ser moi breve, decir por cousiñas. A verdade é que en distintas conversas que estamos tendo, en tanto o IEM como o noso concello, pero o IEM, pois de vez en cando sale o tema do conde de Gondomar. Se suelta moitas veces Carlos Meixumen, e non o dice. Temos que recuperar a figura do conde de Gondomar, temos que facer cousas con respecto a iso, a esta figura. E bueno, estas cousas que van quedando aí, a ver como lle damos forma, fundamentalmente eles, por a nosa parte, simplemente a xudar. Pero, bueno, está aí, digamos que está aí. E este pode ser, pois, non sei se un comezo, unha cousa máis, ou unha peza desa figura, desa rescate que quere facer hoxe. Bueno, eu, para mí, é unha honra estar aquí, que estedes todos vos, moitas gracias por convidarme, doulle a palabra. Bueno, non sei como é o acto exactamente a que lle doy. Moitas gracias. Toca el cargo. Bueno, pois toca a Carlos Meixumen, a quen coñecedes máis que a min, así que non vou presentar e que nos falará pois de Maseda, do libro e o conde. Bueno, pois Tucho, moitas grazas por o teu traballo solto. E a Paco Maseda, pois xa sabes, non? E agradecerle moito a presenza do señor Conde de Gondomar,
señor alcalde neste acto. E para min é todo un placer, toda unha honra presentar o libro de Paco Maseda, el xa o sabe, por varios motivos. Primeiro porque é un mozo, investigador, e porque nesa... bueno, a verdade é que a relación entre... Actualmente, como as relacións xa non son necesarias, nin casi conocerse, pois Paco Maseda e eu vímonos, esta é a segunda vez que nos vemos en persoa, non nos vimos antes. Pero agora estes trevechos de aparatiños permítennos conectarnos moi rapidamente. E aí xa alguns anos, Paco Maseda mandou un correo dicindome se podíamos publicar na revista do Instituto de Estudos Miñoranos un traballiño que ele tiña en aquel momento. Eu creo que inmediatamente xa, incluso sin cando me dixo o título, xa dixen que sí, porque o título era que saiu publicado, certo, na último número da revista de Estudos Miñoranos, que, infortunadamente, foi a última en papel, porque esto a crisis chega a todos os lados e a revista está feita, pero non se pode publicar porque non hai medios. Aquel libriño, ou aquel artigo, titulábase Gondomar no espello de lo histórico. E entón, claro, eu vía na proposta de artigo de Paco Maseda algo que levábamos moito tempo traballando en esta unión entre dúas figuras que teñen moito en común, moitísimo en común, que son o Isto Río e Don Diego Sarmiento da Cunha. Con isto mío podemos facer moitas cousas, bueno, algunhas cousas. Non? Nun determinado momento conseguimos que o Concello de Gondomar, por unanimidade no pleno, decidise poñerlle o nome do Isto Mío ao Auditorio Municipal, e así se chama o Auditorio Municipal do Isto Mío. Posteriormente, unha vez falecido do Isto Mío, conseguimos que tamén por unanimidade o pleno do Concello Municipal declarase a Luis Tobío un fillo adoptivo a título póstumo de Gondomar. Eu creo que é unha das poucas persoas que ten este reconhecimento. E nesta unión, nesta fusión entre Gondomar e Tobío, pois estábamos moi contentos e por iso lle dixen inmediatamente que nos enviase o traballo e que poderíamos publicálo facendo o esforzo que fose necesario. Porque realmente eu teño que aclararvos unha cousa, mellor vos xa o sabedes, pero é que o traballo de Paco Maseda, el que é doutor en Ciencias Sociais, Premio Extraordinario de Carreira, de fin de carreira, realmente o seu centro de investigación é o Isto Mío. Sobre o Isto Mío realizou a súa tese de doutoramento, pero é que é evidente que se traballa sobre o Isto Mío, inmediatamente tens que ir ao Conde de Gondomar. Porque o Isto Mío e o Conde de Gondomar son dúas persoas absolutamente inseparables. Eu acórdome nunha ocasión en que fóramos a visitarlo a Madrid, a Tobío, que él dixéramos, comentáramos, e que realmente eu creo que Gondomar tenme poseído. Razonaba da seguinte forma, cando él estaba xa maior, xa estaba xa abandonar os traballos sobre o Conde, porque xa non tiña saúde para iso, e decía, eu cando iba ali á Biblioteca Real e collía as cartas de Don Diego e empezaba a ler e me situaba no momento en que estaba Don Diego resolvendo aqueles problemas que a él se plantexaba, problemas que Tobío estudou, por exemplo, o problema dos católicos ou o problema de Galeiche, por exemplo. Eu volvía para casa e viña pensando que fará o Conde? E él buscaba unha solución e decía, estaba tan posible que a solución que eu imaginaba, a decisión que eu creía que iba a tomar o Conde,
realmente era a que tomaba. Entón, ele estaba imbuído absolutamente da personalidade de Don Diego. Ben, os dous eran diplomáticos de carreira, ou de profesión, no caso de Don Diego, de carreira, no caso de Tobío. Os dous, digamos que tampouco exerceron moito tempo a carreira diplomática, Don Diego máis, e con posto máis importante, Tobío, infortunadamente, pois non pudo, porque despois produciu a Guerra Civil, ainda que ele estuvo durante os anos da guerra no corpo diplomático, despois marchou ao exilio, e cando volveu, regresou do exilio, a finales dos anos 60, pois, por diversas relacións, puido recuperar o seu posto na carreira diplomática, puxaron unha mesa adiante, un teléfono, e nada máis, unha mesa onde non había ningún papel, un teléfono a donde nadie chamaba. E en ese momento, o Tobío empezou a ir á Biblioteca Real a coller unhas fichiñas, a leerse as cartas do Conde, a metelas en unha caixa de zapatos, e ali iba metendo as súas fichas, e de aí saiu, pois, primeiro saíron uns artigos pequeniños que lle pediu Paco Lejeau. Paco Lejeau, por certo, socio de honor do Instituto de Estudos Mellorados, e que tanto nos apoiou. O outro día, o compañero Silberto Manso nos acordou, lembrábanos a todos que hai uns días era o primeiro cabo d'ano da súa morte. Paco Lejeau andaba sempre furando, chamaba a Tobío e dicía: mándame algo para guiar. E Tobío empezou a mandar aquelas cartas que ibas recuperando do Conde, e despois métese xa en profundidade con Domar y Caleix, despois con Domar os católicos ingleses. E un día daqueles tamén Tobío levantouse, era un home moi pequeniño, que andaba moi lixeirinho, levantouse lixeirinho e foise á súa biblioteca, unha biblioteca que agora creo que está na Universidade de Santiago, creo, e sacou un texto mecanografado e poixo encima da mesa: eso é para vos. E era texto mecanografado de Digby de Gondomar, que posteriormente, infortunadamente, despois de que morrese, fomos caen de publicar, e que me gustou moito. Xa lle dixen a Paco Maseda que ese libro que nos publicamos grazas á xenerosidade de Don Luis Tobío, pois a ele servise tanto para facer este magnífico traballo. Pero non quería falar de Tobío, sino que, ainda que sea a especialidade de Paco Maseda, o que hoxe nos convoca aquí é Don Diego Sarmiento da Cunha, ou Diego Sarmiento, porque decíalle o seu tío e homónimo, o Conde de Salvaterra, que eu creo que aí hai unhas certas confusións, porque ainda que daquela o desarrollo dos rapaces era moi rápido, a min isto de que con 13 ou 14 anos dirixise tropas contra Drake, en fin, hoxe non se nos van da casa hasta os 30, pero con 13 parece un pouco moito. É probable que tivese moito que ver, pero eu creo que aí hai unha certa confusión entre dúas persoas que se chaman igual. E Don Diego de Salvaterra escribía unha vez: Saón Sarmento é nascido a meira de Portugal. E o segundo apelido é Da Cunha, aí están as cuñas. Así que o noso Don Diego Sarmiento da Cunha, probablemente o personaxe de maior relevo histórico nacido nesta terra do Barmiño, sin duda alguma. Un personaxe a que eu creo que, infortunadamente, nin Gondomar, nin o Barmiño, nin Galicia, nin a monarquía lle fixeron aínda o reconhecimento que merece. Tamén estou seguro que, á volta de 20 anos, 30 anos,
Diego Sarmiento da Cunha vai ser un dos personaxes fundamentales, porque a súa documentación, o que ele nos achega, vai a permitir reconstruir o tempo final da monarquía católica con moitísimo detalle. En isto están os grandes hispanistas británicos, como sempre, temos moito que aprender deles, entre outras cousas, a contar historia, e estou moi seguro de que nos próximos anos toda a documentación que nos vai a fornecer o estudo polo miúdo das cartas de Don Diego, da documentación de Don Diego, van a permitir un conhecimento moito máis fidedigno desas das circunstancias políticas da etapa final da monarquía católica ou do Imperio Español, e tamén de Galicia, e non digamos nada de Gondomar, porque se tivéssemos algún investigador como Paco Maseda que pudese facer un traballiño moi concreto sobre todas as cartas que escribe Don Diego sobre Gondomar, ou que escribe Álvaro de Losada ou os administradores aquí, pois poderíamos reconstruir non solamente unha etapa da historia de Gondomar, sino do Valmiñor, de Bayona e, por extensión, da defensa das costas galegas contra os piratas ingleses, etc. Pero, sendo locales ou sendo de Gondomar, sobre Gondomar. E é unha pena que este reconhecimento non se dé incluso entre os vecinos, porque Gondomar conocese no mundo. Non, conocese no mundo, porque aquí naceu Don Diego Sarmiento da Cunha. E conocese no mundo, porque este señor, cando lle concede a posibilidade de título condal, o tipo, así, simplemente decide, pois eu vou a poñer o meu título, o nome de Gondomar. E é así. E en esta vila, bueno, puxose unha estatuinha aí, en fin, que con todos os aspectos para os ciños, pois podías marxe un pouco, pero pouco máis. É certo que intentamos, e nunca dimos feito máis que estes ciclos de conferencias de vez en cando, algunha delas misionadas, cando conseguimos traer ao profesor Keimen desde Estados Unidos a dar unha charla ao auditorio, pero pouco máis. E Gondomar e Galicia teñen que facer moito máis para reconocer, para estudar a figura do Conde de Gondomar. Gondomar e Galicia deberían estar pensando xa en algún momento de facer un, non sei se un congreso, se unhas xornadas sobre a figura do Conde de Gondomar. E Galicia debería estar pensando, a Real Academia Galega debería estar pensando en algún momento en que algún día das Letras Galegas ou algún ano debería estar dedicado a Don Diego Sarmiento. Nos andamos falando por aí todo o que podemos, pero non o que podemos moitas ocasións non se fai realidade. Pero xa existimos na Academia, en algún momento incluso se falou de certas posibilidades, sempre que a Academia e os académicos decidan, e en o seu momento pues, tiñamos preparado un congreso, estábamos preparando un congreso que eu creo que iba a ter moita importancia sobre a figura de Don Diego. Infortunadamente, en aquel momento, unha desgracia supuxo a morte de Carlos Casares, que era en aquel momento presidente do Consello da Cultura, e despois aquelo derivou hacia unha cousa excesiva, e as cousas excesivas acaban convertindo-se en fume, e desafortunadamente aquelo foi fume. Grazas de Deus, Señor, que chegamos a boa terra. O consolo que me deu sentirme nesta terra, non sei como eloxarlle a vosa señoría, porque non hai xardins nin florestas de Inglaterra
como os carballos e castiñeiros de Gondomar. Cando don Diego tiña que sobornar, diríamos hoxe. Bueno, aquela non se lle chamaba sobornar, senón que era unha arma legítima dos diplomáticos, non? Facer agasallos. Cando tiña que facer agasallos, bueno, había agasallos de dous tipos. Había os que cobraban religiosamente por servir a la monarquía española, sendo membros da corte británica ou inglesa. E había outros trapicheros máis disimulados, e cando don Diego quería sobornar a alguén, regalaballe unha pipa de viño de Galicia. Eu creo que era Ribeiro, porque en aquel momento Ribeiro salía e exportábase por Pontevedra en grandes cantidades ás illas británicas, que vivían moito, porque non tiñan, e aparte xa tiñan escola en aquel momento para a vista de ver. Despois, como sabedes, o Ribeiro mareábase e cambiaron e claro, a levar o viño do Porto. Pero cando tiña que sobernar a alguén especialmente, o que lle regalaba era unha pipa de viño de Gondomar. Non do Ribeiro, senón de Gondomar. Estou seguro que todos pensades que estáis pensando que era Alvariño de Vilaza. E probablemente o que viño que levaba don Diego para comprar estas vontades era de Alvariño de Vilaza. O galego de lei que nos, do que nos fala Paco Maseda é, ademais, un libro que ten algunha gran virtude. Moi grandes virtudes. Primeiro, Paco Maseda, como vos digo, é unha persoa que traballa fundamentalmente na historia contemporánea, non na historia moderna, polo tanto, fai unha aproximación desde o campo da historiografía, pero non da excesiva especialización. E isto permítelle unha cousa, e é que permítelle construir un texto para contarnos algo sobre Conde de Gondomar. Entonces non cae nin no erro de facer un relato estrictamente cronolóxico, naceu, casou, morreu, sino que ten esa parte, pero despois ten outros elementos analíticos sobre os grandes problemas que preocuparon a don Diego, a súa carreira política, o seu papel en Londres, a cuestión dos católicos, cargarse a Raleigh. En fin, todas esas cousas ele o vai analizando en artigos moi ben definidos. E, sobre todo, ten unha gran ventaja, e é que non pretendeu emular a lingua da Idade Moderna, facer unha exhibición de dominio da literatura do Barroco, e o que pretendeu foi contarnos coa linguaxe de hoxe un texto ou achegarnos a unha figura da Idade Moderna. E isto é o que fai tremendamente atractivo, e por iso eu non solamente vos recomendo este libro, sino que recomendo, sobre todo aos de Gondomar, que difundades entre os veciños de Gondomar este libro, porque é un libro doado de ler. Doado de ler por dous motivos. Un, por os que dixen, fuxiu do relato cronolóxico, permítenos construir unha visión da figura do conde, fuxe desa exageración do barroquismo, e depois é que está moi ben escrito. Paco Maseda escribe moi ben. Entón, é un libro moi doado de ler, fácil de seguir, en fin, engallolante, como engallolante tiña que ser aquel home pequejecho. Pequejecho, para aquel momento non era, probablemente non fose tan pequeno, hoxe diríamos que sería un home pequeno, aquel home de ojos gazos, que tanto servía para engallolar a Reiña Ana, e
bueno, pois, ter as súas conversas privadas, nada máis e nada menos que coa raíña de Inglaterra nos xardíns particulares, como para manter conversas en latín co rei Xacobe e mesmo para cos seus ollos garzos probablemente encachorar tamén o mesmo rei Xacobe. Non era un monstruo como nos lo pintan en esa partida de xedrez en que nos lo convirten en no cabaleiro negro maligno e perverso, non era o Maquiavelo en que tamén utilizan os ingleses. Eu entendo que os ingleses tuvesen moita xerxeira para con Don Diego, pero Don Diego era simplemente unha persoa que sabía cumplir o seu traballo, os seus encargos, cumplía a perfección e, sobre todo, era un home, como puxo Paco Maseda no seu no título galego, un galego de lei, un galego de lei, aquel galego que se enrabuxa e que se pon furioso cando aquel frade portugués nos pon con a Galicia a altura da traición, e lle recorda que a primeira nación era Galicia e que nunca houve herese nin traidor en Galicia. Aquel galego de lei que remataba dicindo de que só como católico gallego e hidalgo quero morir. Aquel conde que era capaz de ser tan atrevido como para poñer aquello de osar, osar dar a vida, osar morir, dar a vida, dar a vida, osar morir. Así que recomendo vos moitísimo o libro de Paco Maseda, divulgadeo en Gondomar, divulgadeo por Galicia adiante, porque temos que facer da figura do Conde de Gondomar parte da memoria deste país que ben a necesita. E moitas gracias pola vosa atención e xa por Paco Maseda. Moitas gracias, boa tarde a todos, e gracias por a vosa asistencia. Quería agradecer ao Santísimo Alcalde Nuno Marco Mendicián e a presenza do, sobre todo a presenza do actual Conde Gondomar, que nos ha logrado de Córdoba Naval. Gracias tamén a Tucho Calvo pola aposta feita en tempo de incerteza. Non é doado se sacar un libro así nesta condición de crise. E tamén gracias a Caco Misión e por as súas agrimosas palabras. Como ben dixo Carlos, como anticipou isto, o libro xorde como parte dunha tese. Do isto vivo, quería ser considerado un trasunto do Conde, e traballou na súa figura, afondou moito nela. Eu vim a caixa de zapatos onde iba agarrando as fichiñas que facía na Biblioteca Real, que na súa filla Constanza Tobiro, en Madrid. Claro, como parte disso era, daba certa mágoa que non se coñecera a figura do Conde Gondomar, non se merece. Porque seguramente salindo aquí do Alguiñar, por Galicia adiante non é ninguén a coñece, así, Conde Gondomar, son alles polo parador e tal. É unha rema mágoa, que a veces que, bueno, este libro non o dixo claro, sea a primeira biografía en galego que se fai sobre o Conde. Hai moreas en que están algunas, tamén hai máis escrito, hai máis estudos feitos sobre o Conde en Inglaterra que en Galicia, é unha mágoa. Eu sempre o digo, cando falo do Conde, é unha figura que, se fora unha figura anglosaxona, sería feito moreas de películas, porque é unha vida que novelesca totalmente, daría para moito. Oxe que están en boa doutrina das series históricas estas, tipo a Divina Roja, estas cousas. Bueno, falando en sí, un parente do Conde, Francisco de Paula, tal, escribiu unha biografía para anos en colaboración con Xavier Castro Viejo, de que dicían, por aquel entón, ABC,
Han escrito una bella inteligente biografía que pone contribución a las noticias disponibles, que se detiene sobre los temas de interés histórico y permite imaginarse con lucidez el perfil del personaje. Valerosos y desmayos, extraordinariamente sagaz, un tanto escéptico, con una profunda dosis de ironía, incansablemente tenaz, imbuido de pesimismo acerca de los hombres, siempre quejoso de su situación económica y de su salud, más creyente en la fuerza que en la razón y, sobre todo, dominado por un sentimiento sobrehumano de la grandeza y el decoro de España. Su personal modestia se convertía en arrogancia heroica cuando hablaba en nombre de una patria lejana, que él sabía débil. Esta es la dimensión del romancero, casi de epopeya, que hay en la figura del conde Gondomar, un mazado entre ocasos. Pero también quise plasmar todos estos atributos, todo lo que se decía Diabolo cuando actúa en un libro, que ha llegado a un gran público galego. No pretende ser, como ven dicho Carlos, no pretende ser un libro histórico que enfastía su lectura, sino un libro de lectura sincera que se podrá comprender los principales hitos de Diego Solano da Cunha. De una manera así aceitada. Escollí una escrita transversal para que se pudiera así centrarse en solo la cronológica en los primeros capítulos, pero después para los principales hitos hay saltos en el tiempo, pero para facilitar, creo, sí, a la comprensión. Y bueno, en un libro que espero me quedes, bueno, ¿qué podéis ver? No lo destriparé mucho porque tampoco, pues, o podéis ver o Aixe, tu pequeño fidalgo, que como solo siendo un pequeño fidalgo galego, aquí de Gondomar, como llegó casi sin quererlo, básicamente sin quererlo, a Maisa de Inglaterra. Estuvo allí durante 7 o 8 años, pero su pegada en tierras inglesas fue inmensa. Daremos cuenta que el Imperio Español estaba en plena decadencia. El británico, en el teatro estaba, era todo lo contrario, estaba fuxante. Le tocó ya una tarea dificilísima, que era mantener las paces. Incluso los antecesores do conde, cuando asignaron las paces, como los ingleses en 1604, daban ya nada, decían que las paces que no duraban 6 meses, sin que se atracharan. Él consiguió mantenerlas hasta la muerte, consiguió ser respetado, la postura de España, el Imperio Español fuera respetado. Tomando por eso decisiones muy arriesgadas, por ejemplo, hay un incidente famoso cuando llega a tierras inglesas, allí con su barco llega a Portsmouth, estaba un barco como veis, estaba preto de allí, estaba un barco de la armada inglesa, con bandera inglesa. Como costumbre era plegar un estandarte del barco que entraba hasta dentro, perante el barco inglés. Él negó. Felipe II, cuando fue a casa, se moría todo, pero él no. O conde de Gondomar negó a plegar o estandarte, amenazó con irse y tal. Eso, o sea, a primeiro chance, o sea, a marca de la señal de identidad. Él debía ser respetado. Ellos, el imperio, fuese o que fuese. O sea, después, bueno, de feito, chegou a ser tan respetado, valorado polo monarca inglés, que lle dixo unha ocasión que se tuviera un súbdito como eles, que le daría mitad dos reinos. Andaban os rumores que ben dixo Carlos na corte, que tiña meigada aos monarcas, que a traíña estaba tola de amor polos outros falcos, do conde, etc. Porque, claro, non entendían como chegou o influxo que chegou a exercer. Porque, por exemplo, cando ele se marcha tras a súa primeira embaixada, consigue que se liberen os sacerdotes católicos que hai presos. Grazas a él, unha cousa, claro, o Parlamento Británico, o Parlamento Inglés, chocaba e aí como facían tales concesións, non era posible. Tamén conseguiu durante unha tempada a suspensión da persecución contra os católicos. O propio chanceler inglés Francis Bacon asinou unha petición de valor, unha cousa casi irrenchable, vamos, na diplomacia de todos os tempos, un tropo de legislación por petición dun embaixador estranxeiro. Era unha valer dunha España que era que estaba en franca decadencia. Outros tipos que podedes encontrar, pois, o de Raleigh, como persigue a Raleigh e consiga a promesa real de que chegado o caso, este onde fose executado e capitado en Madrid. Unha cosa tamén pensando, o fundador, o precursor do grande imperio inglés, conquistador que
de Virxinia, tal, que era o nome, que lle puxeron o nome en honor á reina Virxe, que era Virxe nominalmente, vamos, porque non casou, porque o propio Walter Raleigh foi amante dela, e conseguiu, cando fixe unha incursión buscando un dorado, tal, Walter Raleigh foi amenazado de que se tocaba os protectores españoles, que lle contraeu e tal, pensou, bueno, España está onde querece, pero cando perseguido conseguiu que fora levado a Picota. A partir de aí, bueno, a partir de Pali e tal, empezaron a recibir amenazas e tal. E de aí ven a imaxe tamén, por el fluxo este todo que se fía na monarquía, o chamado máis cabelo español. Todo eso son cousas da historiografía inglesa, unha imaxe que intentamos desmontando e que tamén reflectimos, porque non basearse nese influxo que ninguén entendía no Parlamento, na Corte. Despois, outra cousa que podes ver foi os tratos, cando intentou o trato matrimonial para casar o príncipe de Gales, Carlos, coa infanta Isabel María, cousa que non lle deixou, non se pudo levar ao Porto por influencia do conde Lucas de Olivares, do conde de Buckingham. Veredes como levou unha tarefa diplomática chea de iniciativa, de constancia, de pragmatismo, prudencia, oportunidade de ser pasado na galega. Ele era na corte inglesa camada de cumaba no bello sopo Gondomar pola súa habilidade para contar contos, que aparte de iso, tamén compartía co monarca inglesa a afección pola caza, tamén polo viño de Gondomar. Supoño que iso influiría no dos caracteres parecidos semellantes de que se levase ben. Despois tamén, bueno, outra parte, outro capítulo do libro dedicado a unha das grandes pasións do conde, que era a bibliofilia. Foi un gran coleccionista de libros, tiña unha biblioteca de grande zona, incluso moi grande que era o conde Duque de Olivares, que era ali na Casa do Conde de Valladolid. Polo que vemos que para os traballos do mar nunca se acharon supeditados a todos os tres postos administrativos ou unha dos claras da política española da outra época. Non que era un home formado, un humanista, un renacentista, un erudito que se preocupou por a súa formación, non solamente por chegar a un certo posto administrativo, que dá saber neso. Bueno, vamos aquí ler un pequeno fragmento da carta, antes que mencionou así, de pasar a Carlos, de defensa dos galegos, para que vexades, porque, bueno, as cartas do conde están cifradas, depende dos estudosos mandatos entre las 8.000 y 30.000 cartas, hay copias de cartas, etc. La súa recuperación será importantísima para conocer gran parte de cómo se funciona la Europa durante la época de España, en Europa, porque el conde movía ese tenía una parte de aproximamientos muy importante, siempre estaba preocupado por lo que pasaba en todos los sitios. Él era un estadista frustrado que le tocó estar. De feito, chegou a embaixada de Londres de rebote porque apartaron os privados do que apartaron porque facía tan boa labor que podía facer sombra. Entón, se está largando de punto. Bueno, pois, vou buscar aquí un anáculo desa famosa carta en defensa dos galegos, esperando os ataques do cronista portugués Fernando de Brito. E que di: la vejez y el desengaño han me puesto y han estado que solo morir como cristiano y como fidalgo gallego deseo. E dice sobre Galicia, bueno, la carta de la defensa de las orixes galegas, la historia galega, la casta galega. E di: no se hallará, ni por tradición, ni por escritura, que gallego ninguno haya sido traidor a Dios ni a su Señor, ni se ha visto gallego hereje, ni judaizante, ni matador alevoso, ni pueblo rebelado. Pues, ¿de qué nación en el mundo se puede decir esto? Ni, ¿qué nación conquistada sufre sin ofender a su lealtad, ni a otros pensamientos, y lo que sufre Galicia? ¿Qué ha sido la conquistadora de lo que hoy posee la monarquía de España? Pues, sobre aquel cimiento y Asturias se extendieron los reinos y se fueron ganando los moros por Portugal y por León. Además de que esta cabeza conquistadora y matriz es gobernada no espiritual y temporal por forasteros que llevan sus tesoros, sus trabajos y su sudor, y enriquecen las otras tierras donde son naturales. También podían ser pruebas de denuncia de nuestra prosalía. También, bueno, en relación con esta carta escrita,
noutra, seguindo outra epístola, comenta o conde ao secretario Andrés de Parada, dille: suplico a vuestra merced me diga si ha acabado de leer la carta que le escribí el 25 del pasado, y si le ha parecido que estaba borracho cuando la escribí, porque diré que no se halle vuestra merced si no me lo agradece, pues no cumple con menos un hombre de bien cuando se trata del negocio de su amigo y de su patria si no llega a borracharse. Pues hago saber a vuestra merced que la materia que me dio y lo que respondí me picó de manera que, después de partir el correo, ocupé toda una semana en hacer un papel de heroicos hechos y hazañas de gallegos. Pero Dios me libre en arde de cantar cosa a vexa ninguén, que condes hay en Galicia a quien esto toca como columnas de aquel reino, cosa de hacer todavía no sin día, parece. Después, otro fragmento importante, un poco ver, antes de rematar también un fragmento de la llamada carta de Sobresanto, que escribió el conde a Felipe III, hablando de los males de la monarquía, cosa que podría ser bien actual incluso hoy en día en ciertas cosas, o que di la carta. Fue un amago que el conde no llegara a ocupar privanzas como duque de Lerma o conde de Rivales. De esta carta: el estado que hoy me hallo, pues sobre haber vivido y muerto todos mis pasados en el servicio de vuestra majestad y haber 35 años que yo continúo y sin haber tenido cargo ni capítulo ni demandas ni acrecentado un real ni una piedra a la casa que le de mis padres, debo hoy más de 30.000 ducados, canto mudo a política hoy en día si fuera que pagar para ser político. En España son más, leí sobre la situación española, nuestra relación con Inglaterra, en relación con otras potencias en el mundo. Y en España son más de 100, en parte de 6, los inútiles al comercio y sustento de la vida humana. Y en Inglaterra y en Holanda no vienen a ser de 101 los ociosos. Y esta es la causa porque crecen tanto en riqueza, poder y aumento de gente, cuando nosotros menguamos. En España han reducido las cosas a tal término que las mayores se trata hoy de solo vivir y pasar el tiempo presente, sin reparar en que los mismos medios de que se usa para esto es el daño y la ruina de adelante. Y este mismo error ha hecho llegar a este estado. Y dice Felipe III: esta monarquía se va acabando por la posta, pues vuestra majestad se halla hoy con dos enemigos tan poderosos, como son el uno todos los príncipes del mundo y el otro todos los ministros y criados que servimos a vuestra majestad. Y así están en grave falta los que a quien toca el remedio de esto, y no tratar de ello incesantemente, sin permitir ni admitir otra práctica, poniendo las fuerzas y reputación de España en el grado que conviene, y que nuestros vecinos vean que se trata y cuida de esto, y que teman y respete a vuestra majestad. Estas son parte de los aportes de Stone, de Diego Sarmiento de Acuña, que vienen a dar prueba del carácter decidido do noso fidalgo galego, que valía para máis do que lle quixeron facer, e que foi unha mágoa que seus aportes non foran tidos en consideración. Esperemos que podamos recuperar a súa figura, que este libro contribuirá na medida do posible. Moitas gracias. Dos palabras para agradecerles la oportunidad y el honor de estar aquí en esta presentación de este libro, que no he tenido ocasión de leer todavía, pero que voy a leer inmediatamente porque me apasiona la idea, que creo efectivamente que estoy completamente de acuerdo contigo, Carlos, que el personaje de Conde Don Omar merece un mayor cuidado, no solo ya en el pueblo de Don Omar, en Galicia por supuesto, y en España. O sea, yo creo que lo has dicho tú en un momento dado, si este personaje hubiera sido inglés o británico, a saber lo que sería en estos momentos y lo conocido que sería del mundo. Y yo, yo les agradezco muchísimo pues eso, que se haya dado este paso adelante, que es publicar este libro por primera vez en gallego, que creo que es un paso adelante importante. Y les agradezco la oportunidad de poder estar con ustedes celebrando este momento. También quiero decir que yo, como conde de Don Omar, y digamos, siguiendo la tradición que ya me inculcó a mí mi padre, yo estoy a su disposición para ayudar en cualquier cosa que se pueda hacer para impulsar este personaje y por supuesto para impulsar Don Omar de paso, que es mi pueblo de generaciones. Nada más, muchísimas gracias a todos por venir y gracias de todo corazón al autor y al editor y al Instituto de Estudios Miñorano.
libros que, que son tan... que empujan tanto por la cultura del barrio, del barrio. Gracias.